Por fin rematou o curso, chegaron as vacacións e para min tamén chegaron, así que deixo de emitir vídeos novos durante todo este verán, pero o día 18 de setembro, puntuais, volverán os vídeos esta canle. Así que, ata daquela, abur. Pero ollo, que xa acabades de ver que quen se vai de vacacións son eu. A canle vai seguir funcionando durante o verán. E o que ides poder ver vai ser todos os sábados ás 7 da tarde un vídeo aquí en YouTube do que fago na miña canle de Twitch. Así que, se despois de ver este vídeo crees que che gustaría formar parte deses directos de Twitch, deixoche aquí debaixo na descripción e nos comentarios unha invitación para que te unes. E agora sí, queda xa cun destes directos que fixen en Twitch. Lo vai a conta atrás. Deixade aí a conta atrás. Non sei se os pillo un pouco desprevidos e desprevidas, porque non é normal que este a esta hora por aquí. Non sei se haberá moita xente ou non, pero quen estea, que diga hola no chat, polo menos para saber que hai alguén por aí. Como sempre, eu penso que chegará algún día no que non veña tan cargado de cosas, pero é que últimamente veño unha pila de cosas para contar que é alucinante, pero bueno. Pois sí que hai xente, sí. Hola Nuria, hola futura profe, Lola, Amalia Bea, hola, Volgue Z, hola, Isabel, hola, Monsi Carla, hola, Ana, hola, Aldara, hola, Giovanca, hola, unha mirinda, hola. Penso que non me deixei ninguén por aí, non? Hola Pablo, un colega sen usuario de educación non é capaz de acceder á info do seu tribunal en porque parece que non lle deixa acceder en usuario de educación, tribunal tal. Sabes algo disto? Salia, pois debería poder acceder, se ten chave 365, podes acceder perfectamente. De feito, mira, Edu Opos, hostia, que pasa? Vos sabes isto agora tamén? Alguén que este no ordenador que mire, porque isto sí que é un pouco raro. Pero que raro, eu penso que pode ser que estean Salia argallando algo aí, porque non é normal, porque non todo o mundo ten conta de educación. De todas maneiras, dille que espere a ver se o modifican, senón eu aviso. Tens que facer unha solicitud de CADP por cada especialidade, pregunta Robala Más. Sí, se queres podes facelo. En secundaria. Se és de primaria creo que vai todo na mesma solicitude, pero en secundaria estás en varias especialidades, podes facer unha por cada lista na que estás. E como estás en varias despois, Robla más, como estás en varias despois na adxudicación provisional, se queres podes renunciar a unha, a dúas. Se estás en 5 podes renunciar ata 4 sin ningún motivo. Se renuncias ás 5 xa terías que ter un dos motivos que recolle o acordo de interinos. Pero se estás en varias podes renunciar a algunha sen problema ningún. Pois acaban de enviar unha mensaxe no meu centro que non permiten coller os días de asuntos propios o luns e martes. Pode ser? Sí, pode ser, Bea. Pode ser porque os días de asuntos propios é dirección que en concede e non concede. Entón seguramente decidiron non concederchos porque os pediría moita xente, seguramente, non sei. Bebouri, xa se abriu o prazo de CADP. Non se abriu o prazo de CADP, Bebouri, e mira, vouche ensinar unha cousa. Se estás no Discord, a ver, se alguén non está no Discord e quere entrar no Discord, o Discord é unha aplicación que te avisa gratuitamente de todo o que publica a Consellería de Educación. E ademais tes acceso a unhas seccións que penso que están bastante ben, que vos vou explicar agora. Esta é a información onde a Consellería publica toda a súa información. Esta é a sección onde eu publico os meus vídeos. Esta é a sección dos prazos que están agora abertos. Entón, se aquí non está o CADP, é que non está en prazo o CADP. Vale, estes son os prazos que hai agora mesmo abertos, vale? E pois en datas de interese é onde está a data aproximada onde vai ser o CADP. Por exemplo, concurso de execución de destinos provisionais mediados finais de xuño. Este ano vai ser a finais. E despois prazos para centros de ensino, que o habitual docente non lle vai interesar porque é máis ben pensado en equipos directivos. E pois noticias da consellería e información dos sindicatos. Vale, entón, se alguén quer entrar no Discord, que mo poña aí e mándovos unha invitación, porque funciona con invitación, vale? Gracias. Estes vídeos pódense ver en diferido. Por exemplo, onte se te perdiches algo podrías velo. Bebouri, sí, todos estes vídeos de Twitch podedes velos en diferido. Vale, quedan aquí en Twitch. O que sí quedan só uns días. Non porque os elimineu, senón porque Twitch, nas súas regras de funcionamento, pois elimina os vídeos pasados creo que 15 días ou unha cousa así. Vale. Pero non están eternamente como os de YouTube. Os de YouTube sí que os podes ver cando queirades, pero estes pois duran uns días, na máis. Entón, unha mirinda, eu casi che recomendaría ir aquí a comunicacións ao tribunal, engadir
E seleccionar aquí outro tipo, aquí seleccionas o teu tribunal e pois achegas algún informe médico que teñas de que fuche nai ese día, porque vas ter a posibilidade por maternidade, por problemas relacionados coa maternidade, de facer o exame o 10 de xullo. Entón o 10 de xullo igual xa estás mellor para ir a todo. Nerviosos non estamos, eu vou co do dote todo o día. Menuda tortura. É normal, eu xa o dixen nos directos que fixen. Os últimos días son un inferno, eu non conseguía estudar nada, no, o sea, non me concentraba, no, era unha merda, con perdón, os últimos días. Mónica, boas, se marcas itinerancia no CDP hai por lei distancia máxima entre os centros que che asinan. Non vedes que cada vez facesme preguntas máis complicadas? Vamos a ver. Cando teñades unha dúbida de itinerancias, recomendo vos ir a unha páxina de algún sindicato e buscar a legislación sobre itinerancias, vale? Eu vou buscar neste sindicato que me soa máis a páxina. Sobre todo porque moitas cosas as poño eu, entón sei onde están. Entón, centros infantil e primaria... aquí vou buscar itinerancias. Escribín iti. Vale, entón aquí tedes un acordo das condicións do profesorado itinerante e entón, se vos fixades, aquí pon máis de 150 km tes un beneficio lectivo que sexa de 5 horas. Pon máis de 150 km, vale? Non pon ata 150 km. Depois aquí di, excepcionalmente, en función da orografía galega da infraestructura viaria na que se atopen os centros nos que se itinera ou cando a distancia a percorrer supera os 200 km, as xuntas de persoal poderán establecer ademais unha compensación horaria de ata 2 horas de horario lectivo. Cando supera os 200 km, en ningún momento se fala dunha distancia máxima, así que imos concluir que non hai distancia máxima, vale? Non é habitual tampouco itinerar a tropecentos kilómetros. Non é habitual, pode pasar, por exemplo, que sei, entre Caurel e Navia podes itinerar e hai bastante distancia, pero non é o máis habitual, vale? Entón, iso, distancia máxima, Mónica, non hai, vale? Iso sí, lembrade que se sodes de secundaria moitas itinerancias tampouco hai. Iso é máis ben en primaria. Imos ás preguntas que teño unha polo menos que é moi interesante, relacionado con algo que xa preguntaron agora, creo. Pero bueno, a ver cando chago a ela. Ola, perdoa que te moleste. O ano que ven, se saen prazas, quería presentarme por inglés de secundaria. Estou moi perdido no mundo das oposicións e quería saber se sabes de algún curso que podía ir facendo online no verán. Isto xa falei antes. Os cursos de verán da universidade. Ide ás páxinas web das universidades, buscade cursos de verán, aí tedes que ter opcións para facer durante o verán. Outra pregunta. Desculpa que me poña en contacto por aquí, quería comentarche algo privado. Se nun tribunal hai unha persoa que ten data do máster posterior á que figura nas bases, é legal que aproba a oposición. Que se podría facer? Falar coa presidenta para que revise. Cando teñades algo disto, tedes que poñer unha reclamación vos e persoarvos vos. Un sindicato isto non o vai facer no voso nome ni ninguén. Ten que ser vos, é dicir, alguén que estea afectado por isto, alguén que estea implicado no proceso. Entón, se vos pasa escrito, seguramente teredes que ir acabando polo contencioso e presentando demanda, pero se isto é así e a vos afecta e aproba esta persoa e vos estaba desde seguinte e vos non aprobades, eu sinto moito por esa persoa, pero o lóxico é que presentedes un recurso contencioso e o que faiga falta, porque se isto é certo que pon aí, a praza sería vosa, non desa persoa, vale? Entonces o CADP é obrigatorio para os que traballaron ou consolidaron, efectivamente. Os que non nos chamaron nin traballamos non temos que facelo, é así. Non o tes que facer, a non ser que aprobes as oposicións. Se aprobas as oposicións, mañá vou publicar un vídeo, sí, mañá, venres, sobre que hai que facer se aprobamos as oposicións. Xa vos podedes imaginar porque o publico mañá, non? Porque o día seguinte empezan as oposicións. Entón, para que todo o mundo que vai a oposicións saiba e vai xa a elas coa tranquilidade de saber o que hai que facer despois, por iso publico mañá, venres, un día raro para os meus vídeos, pero vai mañá o vídeo sobre iso. O do horario, claro. Porque eu cando me falan, normalmente fanme esta pregunta aquí que xente que traballou, por exemplo, este ano todo ano e pensa que por traballar este ano o seguinte tamén vai ter unha interinidade, sabes? Por iso enfocaba máis a resposta nese sentido. Hola Vitoria, moitas grazas por seguirme. Mariscada ao canto. Eu anoto, Kik. Eu teño anotadas todas as mariscadas que me ofreceron.
E despois comprobo a lista de aprobados a ver quen aprobou, entón mando un mensaxe, Mariscala. De feito, levamos unha hora de directo, son as 6:10, teño que estar ás 6:30 para recibir o Breogán e darlles moito ánimo, así que imos facer unha raid a quen estea, xa sabedes pois que estades vendo o directo por primeira vez, unha raid, facemos ya alguén do equipo Twitch en galego, agora mesmo só hai 2 persoas, e ímonos ir, hoxe vou escoller eu, mirade, ímonos ir aquí a Eu Son Marta, que é unha rapaza que fai música en directo. A min mólame Marta. Así que imos poñer por aquí a raíz e imos poñer, chámase moi fácil, Eu Son Marta, vale? E aí vedes que xa está tocando, así que vamos facer unha raíz, dadille a seguir na súa canle igual que me seguides a min, saudádea e forza Breu. Estamos agora mesmo 17 persoas, 19, que nos imos ir 20, 21, moi ben, 23, moitos estabades hoxe por aí, 24, a partir de agora vou ter que vir máis cedo. 24 persoas que nos imos á canle de Marta, vale? Veña, un saudiño, vémonos mañá.